Hola, son Diego García del Ojo e vou explicar o funcionamento da miña aplicación que creei con Manuel Ramallo para Android. Primeiro, hai que entrar a esta aplicación que se descarga na Play Store e darlle a Scan QR Code para así escanear o código que che proporciona a aplicación do ordenador e poder descargar a aplicación feita por nós no móvil. Salimos de aquí. Esta é a aplicación. Preguntas do Android. Entras aquí e, como o seu nombre indica, son unhas preguntas do Android de distintos sitios de Galicia. A seguinte pregunta, de que Android son típicos os felos? En este caso, sería de Maceda, pero para que vexades como funciona cando fallas unha pregunta, voulle dar a Laza, por exemplo. E como vedes, falso. Faiche a mesma explicación e, como no anterior, podes pasar ao seguinte. Este é o menú da nosa aplicación dentro de App Inventor que fixen con Manuel Ramallo. Esta é a primeira ventana da nosa aplicación, como se pode ver aquí, Screen 1, que a pregunta de que Android son de que Android son típicos os cigarróns. Casúas tres respostas e unha foto. Que isto se ve reflexado aquí, donde pon componentes. Aquí pon que estamos na Screen 1 e hai unha pregunta que sería de que Android son típicos os cigarróns e unha disposición horizontal que donde se colocan os botóns, estos tres, que serían Laza, Verín e Maceda. Estos tres son botóns. E despois a imaxen, que sería esta. Os bloques desto son moi fáciles. Cando o botón 2 faz clic, executase outra, abrese outra pantalla con nombre de Screen 2, que sería esta. Porque o botón 2 é o correcto. Pero no botón 1, se faz clic, abrese outra pantalla con nome de Screen 3. E o mesmo co botón 3, porque son as respostas falsas. E se ves a Screen 3, é a explicación de si fallaches. Despois na 4 sería a seguinte pregunta, que é máis do mesmo. Dixe que estás na pantalla 4, unha etiqueta en vez de unha pregunta, que pódense poñer das dúas maneiras, ou unha pregunta ou unha etiqueta. Esta sería a pregunta de que Android son típicos os felos. O mesmo de antes, a disposición horizontal 1, que é a disposición horizontal de tipo 1, xa que hai máis tipos, cos seus tres botóns dentro e a súa imaxe. É o mesmo que no noutra ventana. Cando pulsas no botón 1, ábrese outra pantalla co nome de Screen 5. E Screen 5 é esta. Que pon correcto, faiche unha pequena explicación e unha imaxe. E aquí tamén hai un botón que este, esta flecha, que o que faz con esta flecha é ir á siguiente, que non sería 6, porque 6 é o de falso, que ten os mesmos bloques. Que cando pulsas este botón, levache a 7, que sería a seguinte pregunta. De que Android son típicos os boteiros, a etiqueta, a disposición horizontal e os seus tres botóns, coa súa imaxe. Nos bloques é igual que o resto, cando pulsas o botón 3, neste caso, porque é o verdadeiro, Vilariño, pois mándache a Screen 8, a ventana 8. E aquí, igual que no resto, cando pulsas o botón 1, que sería esta flechiña, abreseche outra pantalla co nome de Screen 10, que sería esta, que sería a seguinte pregunta. Pero no caso de que fallases dándolle no botón 1 ou no 2, pois mandaríache a 9 en vez de a 8, que esta, de cando fallas. Igual que no resto, hai unha disposición horizontal, ca etiqueta e co botón,
e máis etiquetas para que a explicación é unha foto. E o botón funciona igual co resto. Dáslle a flechiña e mándache a pantalla 10. Isto non ten nada de diferente, exactamente igual, pero con outra pregunta e outras respostas. De que Android son típicas as pantallas que de Laza, de Xinzo ou de Vilaboa. Cos seus tres botóns, que son eses, a súa imaxen bueno, e a súa disposición horizontal. Neste caso, a verdadeira sería o botón 2, que sería Xinzo. E cando faz clic nel, mandaxe outra pantalla que é a Screen 11. Na Screen 11 está o de correcto e o seu botón. Igual co resto, mandache a outra pantalla, que neste caso sería a 13. Pero aquí diste a 10, si fallas igual co resto, si te das o botón 1 ou 3, pois mandache a outra diferente, que neste caso sería a 12. E cando te das o botón, a flecha, pois vaiche a mandar, xa non é outra pregunta, sería o final. E aquí pon texto para etiqueta. Pero realmente cando se inicia a Screen 13, o sea, cando entras, executas este comando que sería poñer na etiqueta 1, o sea, aquí texto para etiqueta 1, non vai poñer eso. Ponse un texto que pon parabéns, feliz entroido, xa que hai vacacións. Parabéns, espero que teñades un feliz entroido.